Segundo do seu legado nesta mariña a quen tanto se te quede. Creo que unha afirmación na que todos sin excepción estamos de acordo é que virá a describir a importancia desta feira e que o traballo en equipo é unha mesma dirección poderemos convertirnos en verdadeiro motor do desenvolvemento socioeconómico dun país como o noso, cuxo objetivo. Gracias.